Hostia, empujando pola moto. No, non subimos tanto, nós. Ai, sí. Ai, pois sí. Joder, macho, sempre temos que estar a esperar por ganar, me cago hasta na hostia. Sempre digo que non sei como hostia fai. Jodense a mañá sempre. No, pero se non pode vir que non veña. Ven con todo o top rosa, seguido, co kit de peinadas e brillos, e ao final non fai nada. Aí vai, ao final vai ir polo camiño que non é. É por aquí, palurdo, por aquí. Ahora. Aí vai, tanta moto nova, e ao final nada. Aquí vemos ao home dos recambios. Asistencia. É máis a asistencia. É Marcoma falando con un dos compañeiros do Dakar. Temos ali ao patrocinador. E eu, que vou de mochilero. Bueno. Mira este chupacámaras. A próxima vimos no Tuareg. Bueno, o sea que Depois hai de vir co conto que ten que ir a carreira. Pero ganar, sabes que tal quito aquí de peinadas e brillos. Se te peinas ao mellor, subes mellor. Por fin, aquí vemos chegar. Por fin. Despois. E ahora chegará, pensará que é o primeiro en chegar.